Sempre se di, ou insístese, que naceu para cubrir un oco, pero moitas veces, máis que para cubrir un oco, eu digo que naceu para abrir moitos máis ocos. Hai moitos temas que foron xurdindo ao longo destes 4 anos que se non existise Sermos Galiza non se terían cuberto ou non se terían enfocado as informacións como fixemos nos. Sermos é moito máis que un mellón galego, é un proxecto social feito desde abaixo. Para min representa unha necesidade, non? A necesidade de ter información en galego. É un produto imprescindible para o desenvolvemento normal do país. Que poida haber un xornalismo en galego desde por para Galiza é fundamental. Este proxecto era moi necesario para este país, non? Que se Sermos Galiza non existise, habería precisamente por iso que inventalo.